En comunicación telefónica a un xogador do equipo de Vilaboa. Nino, que tal? Boas tardes. Moi boas tardes, Óscar. Que tal? Bueno, falábamos fai 2 semanas, creo, nese primeiro partido do Campeonato Galego. A verdade que foi unha victoria bastante contundente se miramos o resultado, pero o partido sí que foi realmente igualado. Non sei se tan igualado o encontro deste sábado ali en Vigo. Pois sí, bueno, era un partido moi complicado, solventamos os dous o primeiro fomos bastante superiores, neste último tivemos que remontar o partido, perdíamos 2-1 ao filo do descanso, a clave foi que empatamos na última xogada da primeira parte, con golazo de 3 horas, e logo na segunda parte, na primeira media hora, marcamos as diferencias, e logo tivemos que aguantar o marcador, e bueno, marcador abultado, pero de moito sofrimento. Sí, por lo que nos comentas, o que estaba comentando eu antes, non? A verdade é que o partido realmente igualado ata o Ecuador, ata o descanso, e despois chegaron eses minutos, imagino, no que o conxunto cullerdense marcou as diferencias con varios goles, creo que ata 4 consecutivos, non? Sí, a verdade é que fomos ao descanso, repito, con 2-2, a saídas do túnel de vestuarios, bueno, e puxemos un pouco máis tamén físicamente, estamos en media hora metimos 4 goles, e logo cando estábamos 3-7, os últimos 15 minutos, a verdade que fixosenos bastante longo o partido, tamén empezaron a colgar moitos centros á área, meteron un gol, meteron un pouquiño, 4-7, faltando 5 minutos meteron 5-7, e aínda salvou o Cardelle unha baixo paus para o 6-7, que nos metía un problema. Bueno, ao final eles maquillaron o resultado, pero estaba claro que con ese marcador, ese 3-7, é inevitable que o equipo se relaxe. Sí, bueno, non sei se foi a relaxación, eu penso que foi máis que aspecto físico. O campo mira que Vilaboa é longo, pero este era máis ancho, entón os últimos 15 minutos a verdade que chegounos. Ademais, xa falábamos fai 2 semanas, falábamos dese primeiro partido, pero a semana pasada comentábamos que ademais este rival, o Sárdoma, era un equipo complicado, de feito, se desfacía na eliminatoria anterior do vixente campeón de Liga, precisamente o voso máximo rival este ano, o Racing Club de Ferrol. Pois sí, o Vicente campeón de Liga e o Vicente campeón galego, que de momento sigue sendo campeón galego. Sí, empataron porque gañaba o Racing de Ferrol 2-0, e empataron o partido a 2, e pasaron a penaltis ali. Sí, teñen xente moi boa, teñen xogadores como Rubén, que xogou no Real Madrid, teñen unha Champions, ten o dianteiro que meteu este ano 65 goles, que xogaba en primeira ref fai 3 anos. Bueno, era un partido moi complicado. Bueno, imagino que xa ao longo do domingo non houve tempo para disfrutar desta importantísima victoria, pero xa en breve haberá que comenzar xa a pensar no seguinte partido, en esas semifinais que se xogarán aquí en casa, en Vilaboa. Pois sí, a verdade que o mesmo sábado celebramos bastante, porque, bueno, foi un partido moi bonito para gañar, e agora hai que intentar recuperar os máximos efectivos posibles. Temos algunha coutra baixa de cara ao fin de semana, pero tamén recuperamos outros xogadores, como xoganse na casa o sábado, penso que vai ser un partido bonito de ver, xa que ven o Niño, que ten xogadores da talla de Mario Bermejo, de Jacobo Campos, que xogan en primeira división, e intentaremos dar un bonito espectáculo e que a afición se diverta. Seguro que vai a ser un partido moi atractivo para todos os aficionados en Vilaboa. Imagino que hoxe aínda non podemos confirmar o horario de comenzo. Pois non, pero vai ser o sábado pola tarde, seguro. Ahora non sei, depende tamén dos outros partidos que haxa ou actividades que haxa no campo de fútbol do Olímpico, pero supoñemos que ou será ás 6 ou ás 7, máis ou menos. Bueno, eso o poderemos confirmar, xa imagino mañá martes ou como moi tarde o mércores, o que sí confirmamos que será o sábado día 13. Pois sí, sábado seguro. Sábado pola tarde, esperemos que veña moita xente a pasar unha tarde fermosa con nós. E de novo a cara cruz, eliminatoria única, o gañador estaría xa na final. Pois sí,
ahora xa que só quedamos catro equipos. Quedan 2 de Vigo, o Carral e nós. E aí estará o gañador do Campeonato Galego. Olímpico El Niño por unha banda, Carral Valladares por outra, esas semifinais do Campeonato Galego, os gañadores pois xa se plantarían en esa final. E bueno, pois confirmamos estes días o horario de comenzo dese partido e a ver si continúa esas boas sensacións, esa boa racha e podemos conseguir de novo unha victoria cada vez máis complicada, imagino. Sí, claro, a ver, cada vez que te acercas a unha final, pois un Campeonato Galego, pois máis difícil suponse que é. Bueno, eles gañaron a Liga de Vigo, entendo que terán un moi bo equipo, claro. Pois a ver se sorte, a ver si podemos celebrar de novo a que sería xa a terceira victoria en este Campeonato Galego. Nino, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Nada, moitas gracias a vos por preocuparos e bueno, esperemos ter sorte. Esperemos así, mañá martes confirmamos xa o horario dese partido. Moitas gracias. Nada, tío, Óscar. Un saludo, ata logo. Chao.